señoras e señores, son as 6:34 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Ai, digo todos os días que non nos seguides nas redes sociais, e de verdade que me parece mal ás veces, Polas mañás levántome, pero por que non nos seguirá máis xente? Por qué? @Voltas co Prato, aí están penduradas todas as receitas que nos enviades. E hoxe, nun día moi especial, ademais, porque aquí somos moita xente traballando. Pero hoxe temos a unha das persoas que fai posible que vós nos vexades na casa. Eu creo, diría incluso, unha das persoas máis importantes. Rubén, o noso realizador, está de aniversario. ¡Parabéns, Rubén! ¡Qué maravilla! Aí está. E ademais, atención, porque creo que o podemos ver a Rubén, Podemos ver a Rubén, vai andar por aí Rubén. En calquera caso, moitísimas gracias, Rubén, polo traballo que faz. Eres maravilloso, estamos encantados de verte todos os días. Aí está Rubén, ese Rubén. Un aplauso para él, grande, grande. Non estou seguro de cantos fai, creo que son 30, e xa verás que os 30 son o peor. A partir de agora é todo costa abaixo. En calquera caso, imos cociñar agora con dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía. Un aplauso para eles. Non é broma, O sea, non é broma. Dicídelle, Rubén, que a partir de agora é todo costa abaixo e sin freos. Sí ou non? Non, non. Sí, Ainda non chegou o millor, que son os 40. O millor? Home. Por que o millor? Porque con 30 sodes rapaciños aínda. Non, xa, porque estamos na flor da vida. Claro. Pero con 40 ti xa... Con 40 estou no millor. Amigo. Estefanía, ti estás ben, non? Eu noto-me estupenda. A tua idade estás ben? Estupenda. Contenta? Eu non teño queixa. Non ten queixa ninguna. Bueno, a ver se queixa ou non do que imos cociñar hoxe. A ver que nos trae Eugenio de Neda. Son Eugenio de Neda e vou vos dicir como preparo eu garabanzos con bacallao. O día anterior poño a remollo os garabanzos e a desalar o bacallao. Cozo os garabanzos, engádolle as follas de loureiro. Doro uns dentes de allo e doro tamén un pouco o bacallao. Empezo a facer o refrito, tindo a cebola, poño o pimento e despois o tomate. Engádolle encima a pataca picada e recheo todo con auga de cocer garabanzos. E cando xa ferveu un pouco, engádolle o bacalao que deixo ferver un pouquiño e xa está. Deixo repousar e mellor incluso repousar hasta o día seguinte. Pois se me gusta. Gracias. Eugenio, garabanzos con bacallao. Vamos, ¿cómo estás? Outra vez, mirad como va. Mira que golpe de cadera, A ver. Estilo, clase, elegancia, Atención, É sin despeinarme, No, sí, eu creo que a prótesis lévala ben. Sí, está nova. Está nova. Bueno, decíanos Eugenio que propón garabanzos con bacallao. A ver, rapaces, contádeme. Pois eu vou a facer unha receita cos ingredientes de Eugenio, pero vou facer outra receta diferente. É dicir, vou usar os ingredientes, pero con outra elaboración. Entón non lle vas facer caso a Eugenio. É que estamos xa a piques de entrar no verán, entonces vamos a facer algo máis lixeiro. Ah, vale, non vai ser de culler, non? Claro, vai ser de culler. Vale, don Xulio. Pois eu teño o mesmo pensamento que Fanny, pero o que vou facer é con máis ingredientes iguais. Con máis ingredientes que Eugenio. Porque teño pemento doce picante, teño os garabanzos e teño bacalao. Vale. Entón, vouche aprender a facer un hummus por fin, non o que fas ti cas aceitunas, unha cremiña de garabanzos, que, bueno, con varias especias que che contarei despois, e vou mariñar o bacalao, que queda super rico. Que te vai a encantar. Ten pinta de que vai estar bastante... Moi de verán. No, ten pinta, de verdad, ten pinta de que vai estar bastante bo o de Estefanía. Así que, señoras e señores, imos cociñar no Voltas co Prato garabanzos con bacallao. Marchamos con Xulio Mato. Vamos alá. Bueno, mira. Así que me vas a enseñar a facer un hummus, Pois sí, mira. Que é o que diferencia un puré dun hummus? Un puré de garabanzos. No, que vamos a facer un tahini. O que se chama tahini é o sésamo branco, este que hai nos supermercados, que normalmente ben pode estar tostado como este ou sin tostar. Nos, de todas formas, sin que este tostado, vámoslo quentar un pouquiño, simplemente a temperar un pouco. Pa que? Para que se chequeie. No, querémolo triturar, escoita, querémolo triturar e se o temperamos un pouquiño vai nos axudar a que triture máis fácil e nos solte aceite, vale? Estas son as cousiñas que soltan así un pouquiño de aceitillo, verdad? Cando lle das un pouco de lume... Vamos a botar nos un pouquiño máis de aceite, Ainda máis, vale. Un pouquiño máis de aceite, mira, vamos a botar... Manteiga non, non? No, un pouquiño de aceite de xirasol. Vale. E un pouquiño de auga. Vale?
Vale. A importancia de ter o sésamo torrado, sabes cal é? Ese sésamo branco, que nos queda máis suave, amarga menos. O torralo. Claro. E despois, mira como arrecende. E arrecende moito máis. Ostras, sí, Claro. O branco casi non arrecende e amarga moito, porque claro, está cru. Entón, importante pillalo primeiro que sexa xa torrado, non? E despois a Podemos temperar pillar o ben torrado, se o collemos branco, tamén Sí. podemos comprar o propio puré xa feito, tahini. Xa. Pero bueno, se o facemos non sempre ten máis chiste. Sí, ainda que ti eres de comprar bastantes cousas. Eu son de comprar bastantes cosas, como Sí. por exemplo o garabanzo cocido. ¿ves? Como se chaman? As tortitas As tortitas. fíxenas de víspera. Porque para facer isto hai que facelo de víspera. Son de víspera? Son de víspera, sí, compreinas de víspera. Vale. Comprendes de víspera, vale. Compreinas onte. Entón, Vale, mira, vale. Bueno, xa temos, como ves, un poquinho atemperado. Entón, aquí temos, como dixen, auga, E un aceite pouco de de girasol, como ves, máis ou menos a partes iguais. Vale. Vese ben, ahora- porque como o aceite e o xirasol teñen densidade distinta, Eso, velo perfectamente. O aceite e a auga, non? O sea, perdón, o aceite e a auga. Eso. Vale, entón metes Con isto vamos a facer un puré que despois vamos a utilizar, o sea, sí, vamos a facer un puré que vamos a utilizar po outro puré. Vale. As sementes para dentro. Moi ben. Sementes para dentro e batidora para dentro tamén. E agora vas a utilizar o batedor. Ahora vou batir ahora e vou batir despois outro pouquiño, pero xa te vou avisando, vale? Entonces eu vou marchando. Como que irás? Non? Queres Veña. ver como queda isto? Que é moi fácil, ou non? Marcho. Xa está facendo ruido, por favor. Despois avísame, vale? Vale. Veña. Hola, Estefanía. Hola, cañotas. Que tal, como estás? Moi ben. Vouche desvelar a miña receta. No. No. Contéstame unha cousa. Dime, Botábasme de menos. moito. Vale. Moito. Ahora xa me vale. Ahora xa me podes explicar. Moito. me Mira, podes explicar, veña. aquí teño cebola tenra, Ah, vale. refogando con un pouquiño de allo. Vou facer uns buñuelos, non che dixen. Vou facer uns Buñuelos bolos de bacallau. vento de bacallau, pero vou usar, en vez de a fariña de trigo, que normalmente se usa nesta receita, a fariña de De garabanzo. garabanzo. Que ademais non ten glúten. Efectivamente, apto para celíacos. Que está Estupendo. guai, está guai. Pois é unha boa Señal. pregunta para a xente da casa, porque a xente que nos está vendo como fai os bolos de vento. Pois aquí facémolos con fariña de garabanzo e facémolos tamén con bacallao. Pois 664483419, chamade ao Voltas co Prato e contádenos que receitas facedes con garabanzo e con bacallao. Querémolo saber. E, por suposto, como todos os días, 50 euros dunha vez e 50 doutro. Moi atentos e atentas ao Voltas co Prato que repartimos así. Cartos como a pan, Cartos como a pan. Se hai que quitarlle o Xulio do soldo, quitamos. Non hai problema ningún, non vos preocupedes. Claro, teño tanto, como teño tanto, Tes. O millonario do programa, despois de... Despois de cañotas. No, despois de Begoña. Veña. Bueno, vamos. para a masa uso un ovo, 150 gramos de fariña de garabanzo, Ajá. sal e pementa, porque o bacallau está desalgado. Entonces hai que vale. botarlle un chisquiño de sal. Para esta receita sempre é mellor ter o bacallao desalgado, non? Sí, a punto de sal. Ao punto de sal. A punto de sal. Vale. Si che sobra bacallau de algunha elaboración que fixeches na casa, tamén che vale para aproveitar, para facer os bolos de vento. Sí. E para esta cantidade de auga precisamos 200 mililitros. Vale. Para 150 Se alguén se gramos perde nas cantidades, que non se preocupe que vai estar despois nas redes sociais, no noso Fariña. Instagram, tamén no TikTok e no Facebook vai estar aí. Vale, @Voltas co Prato, recordadio. Non sei se tes algunha idea do que vai pensar Eugenio cando vexe isto. Porque non lle fixeches nin caso. Pero creo que lle vai a parecer ben, porque é unha alternativa un pouco máis... De verán. De verán. Un pouco máis de verán. Bueno, pois, imos coa alternativa de verán para o noso convidado de hoxe. Que pase, por favor, Eugenio de Neda. Un aplauso para él. Don Eugenio, que tal, como estás? Ven por aquí, ven por aquí. Como estás? Estás ben? Eugenio ten unha historia curiosa porque Eugenio máis a muller son bastante fans do programa. Vedes o programa ou non? A miña muller xa estuvo aquí. Por eso digo. Gusta-vos o programa aos dous? Sí. Pois Eugenio, a receita é del exclusiva dela, destas receitas que hai guardadas na casa e que non se lle dá a ninguén. Pois hoxe, como lle encanta cociñar, venlle a contar a todo Galicia. Que che parece o que están facendo ca túa receita, que están desfacendo completamente? Bueno, hai que probalo, hai que probalo. Hai que probalo. Hai que probalo. Vamos ver o de Estefanía Colmeiro. Veña, vente por aquí. Entendo que non che parece mal que che desfaga así como lle dá a gana. Que va, hai que variar. Vale. Boa tarde, Eugenio. Hola. Vou facer uns bolos de vento de bacallau. E non sei se faz bolos de vento. Sí. Na casa faz algún bolo de vento de bacallau? Non? No. Teño probado algo por aí, pero na casa non. Na casa non nos faste. No. Bueno, pois eu vouche dar unha alternativa máis fresquiña para o verán. Ovo, fariña de garabanzo,
sal e aquí estamos facendo que é o refogadiño de cebola tenra con allo e voulle engadir o bacallau. Despois, esa mistura engadolle a fariña e xa fritimos. E levaba tamén un pouco de pementa e auga, non? Pementa, auga e, certo, botei tamén 3 gramos de levadura Ah, química. vale. Levadura química. Química, vale. Sí, que lle vai a facer que sufle despois a hora de fritir. Moi ben, moi ben. Bolos de vento, de verdad, o sea, bastante curioso o tema. Moi Esta curioso. masa tamén, si temos tempo na casa, deixámola repousar uns 25 minutiños no frigorífico. Aquí non temos. Aquí non o temos. Facemos máxia televisiva, entón? Vamos Sí. a dar máxia televisiva Facer a así un nosa pouco de querida maxia. Estefanía cando teña isto rematado e vamos con Xulio Mato. Veña, vamos a Lugo. A ver que fai este home. A ver que fai este home. Bueno, pois mira, eu vou facer, utilizando os teus ingredientes, vou facer un plato frío co gran. Vale, vou facer un puré de garabanzos, vou mariñar o bacallau e despois vou facer con estas tortitas unhos nachos para poder comer con eles, que queden crujientiños, para poder comer un puré con eles. Espera un segundo. Eugenio, ti sin algún momento te queres cabrear porque non te fixeron nin caso. No, no, que va. Non, tes o meu apoio, eu cabreume Hombre, contigo, no, no. Cabreámonos os dous. No, Non hai problema ningún, No, no. Eu cabreume con Eugenio. Ou cabreume por Eugenio. Pero que faz, Xulio? Pois Que faz? voucho explicar, se me vale, deixas. pois explícame. Que falas máis que vales, como decía outro. Mira, aquí teño os garabanzos xa cocidos, un poquinho de aceite de oliva, un allo laminadiño, un poquinho de cilantro, vamos a botar o zume de medio limón, Sin as bebidas, non? sin as bebidas, a poder ser. Bueno, mira como machaca o limón, eu sempre flipo como machaca o limón, despois intento machacalo na casa, No, pero é moi, Sempre fago mal. moi sinxelo. sempre fago mal. Vale, zume de medio limón, e aquí teño un par de culleradas de comiño, Vale. vale? Unha cullerada de canela, porque recordemos que é un plato oriental, Sí, sí, vale? sí. É un plato árabe, entón, pues suelen estar bastante especiados. Vamos a botar un poquinho de pemento doce, o sea, de pemento moído picante, e un pouquiño de pemento doce moído. Buah. E o garabanzo... Pero iso vai como dar ben moito color, non, Como ben tamén? di cañotas, é de bote, vale? Que as legumes de bote son moi boas, esas Sí, que sí, me sí. gustan moito. E casi me esquezo do tahini. O tahini é un poquinho de sésamo que tostamos e mesturamos con aceite. Isto é o que estuvo triturando antes, Eso, vamos a botar como o Fixadevos que equivalente a enséñollo aí para que 3 vexaxe. culleradas. Ves? Queda como Mira. unha pasta. Queres probar? No, despois xa probaremos, ó. O sea que non Trae que proba, trae. Arreo, trae. Ter medo non eres bo. No, a ver. Puré de sésamo. É un puré de sésamo. Entón, pero vai dar un toque moi interesante aquí. Como ves, non lle botamos nada de auga. Teño aquí un poquinho de auga para ir corregindo hasta topar o espesor que queramos nós. Pode quedar máis ou menos líquido, vou intentar que quede como un pureciño de dos que se lle dá aos nenos, vale? Entón, teño que triturar outra vez. Sí, dalle caña, Xulio. Vexo ao pobre de Eugenio un pouco desubicado. Vexo-te un pouco como se nunca viras eso. No, no, eu en ensalada xa teño preparado Sí? tamén, o bacalao, sí. Ah, sí? Sí, E que tal che queda? en frío. Ben, Sí. sin problema Sí, ningún. o bacallau dá moito xogo, que ten moito Iso é sabor. certo, iso é certo. Bueno, pois, Eugenio, chegou o momento no que me tens que dicir das dúas receitas cal crees ti que che pode gustar máis. Sí, eu creo que vale máis esperar a probar porque así é imposible. Eu tamén non creo, pois vamos te dar un aplauso e mandarte á zona de sufridores, vale? Moi ben. Un aplauso para Eugenio, por aí, a esa cadeira aí. Un aplauso para Eugenio de Neda, que está connosco. No voltas co prato, que gusto, facendo garabanzos con bacallau. E creo que imos ir a Brión. Vamos falar con Concha. Concha, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben, e vos ben, non? Pois Xa vos vexo. xa ves, aquí, triturando. Xa vexo. Non me deixan nin falar contigo. Pero paro, eu paro. Mira, Dime. dalle felicidades a Rubén. Ai, pois veña, felicidade. Xa lles demos, pero volvemos a dar, Rubén. Volvelles a dar da miña parte. Parabéns. Aí está. Ese Rubén, dalle aí un baileciño, Xulio. Veña, aí está. Bueno, contanos, eres amante do bacallau ou non? Me encanta. Sí, Eu faço unha vez a semana. Unha vez Anda. á semana? Mima. Pero eres de comelo só ou meteslle tamén garabanzos, bolos de vento como facemos nós hoxe? No. Eu máis ben o faciliño de todo. O faciliño de toda a vida. Ou falo Está a moi portuguesa, sinxelo. Concha? Como? Falo a portuguesa ou non?
No, bueno, o pimpín sí tamén, pero a min gustan as patatas cocidas co bacalao e o refrito. Eso sí que está bo tamén, Que rico. Eso está buenísimo. Está O riquísimo. bacalao está sempre bo. Bueno, Concha, pois mandamos un bico moi grande para ti, para Brión, e vémonos por aquí cando queiras, vale? Vale, Veña. vale. Chao, Concha. Loguiño. Chao, chao. Adiós, Chao, chao. bicos a todos. Chao. Chao, Concha. Chao, chao. Con isto que vas a alicatar o baño? Sí, vou rematar de triturar, se me deixas. Sí, eu deixo. Que queres que lle conte Mira, mientras tanto cousas estás de pesote, Galicia? sí, conta yo que queiras que eu teño para un ratiño. É que vai O que che quedar... decía- no, pero que che vai decía. quedar eso aí Mira, pejado, ven, no, da caña ven que aquí, lle está mira, dando. é o que che decía, ves Mira, como está... No, ven aquí. Mira, pai, A que ver, pasta. pero fala o caso, Pero si mona. vin a xente poñer plaquetas con esa pastrumada. Pero queres atender? Ven aquí. Que Digo, queres mira enseñar? como está de espeso. Entón, A ver. para eso está aquí a auga e corregímoslle o espesor. Vale. Vale, vamos ir botando así un poquinho hasta que... Pero de todas formas pouco máis lixeiro quero eu, O cemento armado de Xulio Mato é o que está facendo xe aquí no Voltas co Prato, porque os garbanzos son moi populares na nosa cociña, moito máis do que pensamos así de primeiras. Fagamos un repaso rápido, por exemplo, botámosllos ou nos fomos os callos. E somos os únicos da península. Ademais, tamén nos encanta comelos co bacallau. E, por suposto, no cocido, xunto con chourizo, grelos, ai... Que maravilla! Agora tamén nos imos animando a probar o hummus, unha crema de garabanzo cocido que cun sinxelo adobo de aceite, limón e aromáticos queda de escándalo. E sí, tamén hai fariña de garabanzo que dá unhas frituras lixeiras e moi agradables e que ademais non ten glute. Probade a cociñar con ela e xa nos contaredes. Como sempre, non nos cansamos de repetir, animámosvos a experimentar coas nosas propostas. Xa sabedes onde van estar, en @avoltascoprato. Seguídenos, por favor. Quero ver como vai o de Fanny, porque aquí Xulio sigue aí, bam, alixeirando. Xulio está alixeirando. Vamos con Fanny. Acabo de rematar. De verdad. Ai, Estefanía, O que tes que aguantar, O que non? teño que aguantar, Por non ir ao mar a traballar. Ai, mi mariña. Cóntame. Na masa de... Está o secreto, xa o dio anuncio de televisión. Sí. O secreto está na masa. Ten que é razón, así. ten razón. Moita Non é? televisión, ves? Nesta masa tamén está o segredo Vale. do éxito de hoxe. Do éxito de hoxe, de que vas gañar. Está por ver eso. Bueno, está por ver. Non me gusta isto de tirarme flores Xa. antes de tempo, non vaya a ser. Bueno, últimamente estás bastante lanzada, dicindo que eres la mejor y todas estas cosas. ¿O no? Pero non vaya a ser que me... Vale, que se tire me un- suba sí, así. á No, cabeza. mellor para ti. Veña, a masa. A masa, mesturelle xa o bacallau Ajá. co refogadiño da cebola e do allo. Vale. Boteille unhas hebras de azafrán e xa che comentei que lle botara lévedo, non? Sí, o bacallau como fixeches, como estaba? O bacallau era un bacallau desmigado e terminei no de picar un Simplemente. pouco co coitelo para que vaya máis picadiño. Ah, vale. E agora teño aquí aceite de xirasol A todo meter. a todo meter e abundante para poder fritir, vale? Ai, Dios mío, isto quero velo, a ver como sale o primeiro. Podo velo? Claro que Sí. podes ver. É que quero ver como sai o primeiro. Sí, sí. A ti encántache ver como apifiamos. Sí, a mí realmente gústame... Ai, que se me pegou algo. A mí gústame ver como mete de la pata. Claro, Sí. por eso que... Bueno, a min é todo Galicia. Como estas cousas, sabes, que non podes parar de mirar. Sí. Pois cando mete la pata non podo parar de mirarlos. Pásame así. Queres estar sempre neses momentos, Sí. non? Que mala baba ten, Exactamente. Aí está Pois mira, o se eu lle ben, buñueliño. me ca... Bueno, vámolo ver. Vamos Que bo- a facer outro. O que ten é unha pinta de que vai estar espectacular, Fanny? Home, algunha vez fixen algo que se tuvera mala pinta? Sí. Bueno, como está esta rapaza? Non, é que me acabas de poñer unha cara. Vale. Pregunta de concurso. Vamos alá. De que é a fariña que usa hoxe Fanny? De garabanzo. Segura? Segurísima, de garabanzo. Moi ben. 664-4834-9, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. De que é a fariña que usa hoxe Estefanía Colmeiro? De que? De garabanzo. Garabanzo, 50 euriños en xogo, Estamos vendo aquí como fai os bolos de vento. E voulle facer un acompañante tamén. De que? Que vas facer? Para estes buñuelos, Sí. vou facer un pouco de ruido, porque vou nos acompañar con un alioli. Bueno, mira, vos hoxe co batedor tedes un trauma, de verdad. E logo? No, porque o estades utilizando seguido. Ala, que guai. Pois están che quedando ben, e hinchan moito, verdad? Suflan. Polo lévedo. Por o lévedo e tamén leva clara. A clara Ah. do ovo tamén axuda que sufle. Que guai, pois están bonitos. Vamos ver como lle vai a Xulio, o home do cemento armado Mato. Ves? Veña. Joder, que paciencia tengo que ter, cañetas. Mira, que cemento armado.
Bueno. Velo? É unha cremiña espesa porque ten que ter consistencia. Ahora xa parece pasta de pegamento dos nenos de primaria. Por eso. Vamos mellorando, vamos mellorando. Mira, entón ahora estou laminando este bacallao que está desalado no seu punto de sal e aquí teño un poquinho de aceite de oliva, un poquinho de cilantro e un poquinho de limón, tanto exprimido como relé un poquinho, como ves? Vale, da corteza, vale? Mira como arrecenda limón. Boa, moitísimo. Simplemente, isto está super rico po verán, é o que vai acompañar o meu... Moi ben, o meu hummus, que isto sí que é hummus de verdad, non o que fas ti cas aceitunas, como che dixen antes. Entón, mira, ahora pasamos aquí un pañinho. Que manía de meterse conmigo, E podese probar eso ou que? Eso? Sí. Quero probar? Home, si está bo, claro que está bo. Tanto falas del... Claro que está bo, xa verás como está. A ver. Proba aí. Eso é unha virería, Bueno, si me queda pegada a lengua ao paladar, é culpa de Xulio, vale? A ver se estás un pouco engalado así. A que te quieres morir, Que digo? Cando me gusta, que digo? Que digo? É que non podo dicir nada, eso é o peor de todo. Bueno, confesa, Está moi rico. Está moi rico, verdad? Está moi rico, Mira, aquí teño unhas tortillas que son comerciais, como ben dixeche ti antes, estas son de millo, vale? Poden ser as de trigo perfectamente. Aquí teño aceite de xirasol que estou quentando. Quentando moito, polo que ves. Eses nachos que collemos no supermercado que están super grasuñentos, valos facer. Entón, vámonos fretir e vamos convertir isto nuns nachos para despois dipear ou untar e comer. Ter un toque crujiente, vale? Esta gústame. Faltalle... O sea, vas fritir o que veñen sendo as tortas, claro, as tortillas. Hasta que estén un pouco doradiñas, despois vámonos poñer en papel secante, papel de cociña, e van ser os nosos totopos, como din en Sudamérica. Van ser como os nachos cando compras a bolsa de nachos, non? Xusto, exacto. Que guai. Pero moito máis ricos. A ver, isto podese facer caseiro tamén, vale? Que pasa? Que sí que é certo que temos que facer as tortillas de víspera para que se deshidraten ben e despois fritilas. Ou compralas como a ti. Ou compralas como a min. Que eu aporto sempre solucións, sinxelas. No. As máis sinxelas. Ti eres o home da solución, que é ir ao supermercado. Moi ben. Claro. Moi ben. Ou a tienda de... Ou a tenda de barrio, onde sexa, pero ele é home solución. De feito, son bastante de tenda de barrio, Sí. Sí, bastante máis que de supermercado. Hola. Xa casi están, ves, como van collendo xa... É ulen, Claro. Ulen bastante, Deixo-te, vou responder a chamada con Fanny, vale? Moi ben. Veña. Colmeiro, como estás? Moi ben. Queres repartir cartos? Eso sempre. Pois dille, Manuela, boas tardes. Manuela, boa tarde. Hola, buenas tardes. Hola, Manuela, como estás? Pois moi ben. Estás ben? Moi ben, gracias. A ver, gustache o bacallao, os garabanzos ou non és deso, ti? Moito, me encanta o bacalao. Ai, sí? Moito. Como máis che gusta? Cal é a túa elaboración predilecta? Pues mira, un pouco como la que dijo el señor de aquí, también de Neda. También os hago así con bacalao, pimiento, patatas. Hola, buenísimo. Qué rico está así, Muy rico. Qué rico está así. Bueno, supoño que ademais do bacalao carto tamén che gusta. Tamén, moito. Moito tamén, carto. Pois imos alá, por 50 euriños. De que é a fariña que usa hoxe Fanny? Fariña de garbanzo. Moi ben, 50 euros para Manuela de Narón. Mandamosche un bico moi grande e xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, vale? Moitas gracias. Veña, chao, bicos. Chao. A ver, contame rapidamente porque teño que ir falar con Eugenio que está ali no público. Dígame. Veña, como vas? Como van os vou estupendo, mira que boa pintiña teño. Os bolos de vento teñen unha pinta maravillosa, A ver se... Mira, fixadevos, Fixadevos que sufladiños están e se repousa máis aínda suflan un chisquiño máis, Ajá, vale. E eso, hai que fritir hasta que queden ben douradiños e tampouco convén que se estén moito tempo no aceite porque senón queda moi seco por dentro. Entón, o bonito é que se fagan por fora e que por dentro queden un pouquiño máis húmidos, non? Un pouquiño menos feitos. Efectivamente. Vale, perfecto, pois marchamos co noso queridísimo convidado de hoxe, imos co público ver a Eugenio. Arrancamos palo, veña. Toma, cañetas, po camiño. Po camiño. Valle dando. Queima un pouco, Xulio. Pero pouco, verdad? Pero un pouco sí que queima, Pero pouco. Queima un pouco, Serio. Oi, Eugenio, como estás? Ben. Estás ben? Sí. Sí. Como ves a situación? Vexo complicado de decidir, pero... Bueno, pero vas ter que escoller unha. Vas ter que escoller unha das dúas, eso seguro. Como levas? Ben. Ben. Eres o home ben, Sí. Que tal estás? Ben? Como levas? Ben? Ben, claro. Todo ben? Algo que non estea ben?
No. No, aquí todo ben. Aquí de momento todo ben, sí. Vale. Xa me asustaba se me di que non hai algo ben agora. Bueno, entón, bacallau. Falabas do teu estilo do bacallau, do que faz ti, do que estás vendo aquí, pero hai algunha receita que che guste, ademais, da que ti propoñías, de bacallau? O bacallau portuguesa, pilpillo, o que sexa. O que máis normalmente como é o bacallau frito, despois con refrito de cebola, pimento, tomate, tal. Que rico, eh? Sí. Eso sí que está rico. E incluso frito nada máis. Boa, e só frito tamén está espectacular, É que o bacallau ten moi sabroso. Sempre está ben o bacallau, a verdad. Non vais a Portugal comelo? Algúna vez teño ido, sí. A mí gustame moito, Teño comido. Ir ali... Sí, ben rico. O que pasa que sempre me encho moito, volvo moi cheo. Hai que comer pouco para que quede para o gas para outra vez. Eso é verdad, para outra vez. Vamos a dar un aplauso a Eugenio que está con nós no Voltas co Prato e despois vai vir probar. Veña, un aplauso para Eugenio, que é maravilloso. De Neda. De Neda. Está boa, Xulio? Está boa. Está boa. Hombre, claro. Sí, está Pues boa. ahora imagínate que como se aprovechar dos cousas, eso con esto, e ao final sempre colles cable, non sei como faz. A ver, hai que... O sea, se estou nun programa de cociña, teño que aproveitar e comer. Claro. Non tería sentido que non comera aquí. Non, Pero que, digo eu. claro, tamén todo na súa... Perdón. Na súa xusta medida. Na súa xusta medida. Pero bueno, ben. Entón, mira, eu vou empezar a empratar, vale? Pareceme ben. Mira, aquí teño o meu hummus Oh. de garabanzos especiadiño. Non quedou cativo co hummus, así como outras veces decimos, Xulio, que pouco lle botas. Hummus! Pero hummus... Fixo hummus para enterrar, Hai que botar unha pequena película. E agora, cas láminas de bacallau... Vamos facer a pregunta de concurso, parece. Vale, Sí. a mí pareceme todo ben. Vamos alá. Con que 3 ingredientes mariñou Xulio o seu bacallau? Mira, con limón, Sí. con aceite de oliva e con coandro. Coandro, sabes o que é en castelán? Sí. Que é? O cilantro. Válenos tamén. É que Pero en nunca galego é coandro. É que eu nunca me... Zume de limón, coandro e aceite. Eses son os 3 ingredientes. Zume de limón, coandro e aceite. 664-4834-19. E agora sí, Sabes por que me Eugenio, río? por favor, levántate, ven con nós. Vamos a dar un aplauso a Eugenio. Eugenio, vete conmigo, agárrate aí. Vamos aí. Ponte aí, anda. Vai, por favor. Na Ponte cabecera. aí. Ai, Eugenio. Como estás? Ben. Esa é a túa cara de sorpresa, normalmente. Pois debe ser. Estás así Debe sempre. ser. Eres... Casi sempre. Eu sou unha persoa que me sorprendo por todo. Ti non te sorprendes por nada, ou si? Home, sí. Sí, ás veces sí. Pois a nosa intención hoxe é sorprender a Eugenio, a ver que é o que pasa. Aquí está o que fixo a nosa queridísima Estefanía, bolos de vento con alioli, Podo probar xa. Sí, podes probar, Eugenio, vai probando, veña. Vou probar sin primeiro. Vale, sin alioli primeiro. Vale, vai ir... Claro, el quere... Vai ao detalle. E aí está o de Xulio Mato, Vamos alá, por 50 euriños. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Mollado. Ben, Bueno, por Manuel... aguantando a tormenta. Como? Aguantando a tormenta. Xa, eso é o que ten. Pois vamos alá, por 50 euriños, Manuel de Dozón. Con que 3 ingredientes mariñou Xulio o bacallau? Coandro, Sí. aceite de oliva Sí. e limón. Moi ben. 50 euriños que marchan para Dozón. Un bico grande. Gracias, Veña, igualmente. hasta loguiño, chao. Que, como vas? Ben, Xa probache os dous, non? sí. Como vas? Vou ben. Vamos alá. Eugenio de Neda, despois de probar os dous pratos que levaban garabanzos e bacallau, quen gañou o Voltas co prato do día de hoxe? Pois, Estefanía Colmeiro!